Ola, eu son minga outra vez, porque é verdade que eu nasín aquí e teño moitas cousas que te recordar. Eu nasín en esa casa de aí. Aquí enfrente era a telefónica, era teléfonos. Entón avisaban a xente para que veñeran a falar por teléfono, porque non había teléfonos en ningún sitio. E aquí tiñan un banco aquí diante por dentro, claro, para que a xente tiña a conferencia para 7, a mellor viña a 6, e había outra persona falando, para que esperara. E ora presento vos aquí a compañeira para que ela vos explica como eran das chamadas. Eu das chamadas era que viña un señor daqui en bicicleta a avisarme se cadra o día antes, dependendo. E eu viña a falar aquí, a conferencia pagaba o meu home estaba igual 15 meses fora, e igual me viña a falar aquí se cadra unha vez ou dúas ao ano. Eu metíamonos aí nunha cabina e falaba un pouquiño, era da máis eu son Carmen, son da zona de Carnota e levo aquí 50 anos.